Uns orzamentos conservadores que non crean emprego, que empobrecen, que non están feitos pensando nas persoas, porque neso é no que non hai ningún tipo de investimento. Unha reivindicación histórica para a nosa cidade, para a nosa comarca e para a nosa provincia, como é, por exemplo, o servizo de hemodinámica, medicina nuclear e radioterapia para o Hospital de Lugo. A vella residencia na que se iba a construir un PAC, un centro de saúde, para o que tampouco hai dotación. O Museo da Romanización, que conlevaría a rehabilitación do cuartel de San Fernando. O Partido Popular anda vendendo as maravillas, o país das maravillas, e en concreto eu tuve que escoitar que Lugo é a provincia mellor tratada, seica, que recibe cada habitante 728 euros, algo nunca visto na historia deste país. E a realidade é que Lugo vai a seguir camiñando cara á ruína económica. O señor Feixóo foi capaz de endevedar Galicia desde que ele é presidente de 3.923 millóns de euros do ano 2009, cando ele chegou á Xunta, a 9.397 millóns de euros. Prácticamente triplicar a débeda. Eso que o Feijóo sempre dice: Cataluña non sei que hace mientras Galicia paga. Nós o que pagamos é cada vez máis hipoteca e cada vez máis débeda. Sanidade, este ano 34.695.000 euros menos. Hemodinámica as 24 horas, nada. Medicina nuclear, nada. E radioterapia, nada. Residencia vella, servicios novos, nada. Que queda? Loitar coas firmas dos veciños e loitar por intentar modificar os orzamentos. En educación, 20.710.000 euros menos de inversión, menos. O Colexio do Sagrado Corazón non aparece, a Anexa non aparece, o Quiroga Ballesteros non aparece. Os libros, a partida dedicada para material escolar, para libros en concreto para os pequenos, de 12.700.000 baixa a 9.500.000, o sea, un 25% de recorte este ano, nada máis. Lembrar que no 2009 os libros eran gratuitos para todos os alumnos deste país. En Traballo e Benestar, decir que tamén hai 14 millóns menos de inversión. En vivenda, este ano 17 millóns menos. Dentro do 2009, nin máis nin menos que rebaixaron as partidas de vivenda nun 84,5%. Co cal, a tinería, que debería estar xa cando menos rematada, pero bueno, pois terá que seguir esperando máis anos. En resumen, seguen os recortes nos servicios, seguen sen pagar máis os ricos, que son os que máis teñen, e segue o empobrecemento e a ruína do pequeno comercio na provincia de Lugo. Polo cal, o BNG xa anuncia, en primeiro lugar, que vai a presentar unha emenda á totalidade dos orzamentos, porque nos parece que son os orzamentos que camiñan cara á ruína económica e social da provincia. E aparte de presentar unha emenda á totalidade, tamén presentaremos no trámite parlamentar diferentes emendas parciais para intentar emendar todas estas chatas que aquí estivemos na mañán de hoxe, pois, de alguma maneira denunciando.